Chova neve ou quente o sol, Semana Santa en Ferrol. Famosa no mundo enteiro, Semana Santa en Viveiro. Poderíamos seguir facendo rimas con calquera outra das múltiples localidades galegas nas que se celebra a Paixón. Cristo e a súa nai dolorosa desparramarán litros de amor salvador por todas as nosas rúas e poboacións. Pero eu non lles quero vender fume. Poden coller os folletos nun bar, no concello, na parroquia. Ali teñen os horarios e o pedigrí das pezas escultóricas. Ademais, o traballo infinito dos cofrades comprometidos está garantizado. Eu quero suliñar outros datos da Semana Santa. Primeiro, que lle aplaudan a un ou que lle subíen non é o máis importante na vida. Miren senón o cambio de actitude na xente do Domingo de Ramos ao Venres de Paixón, e Xesús era o mesmiño. Segundo, mentres uns van aos oficios, outros acudirán hipnotizados a outras procesións de xente nova, as macrofestas, con orquesta e botellón incluídos. Terceiro, as cousas non saen para diante sen a cruz. Unha nai sen pegar ollo pendente dun fillo enfermo fala máis que 1000 quérote para sempre, cariño. Tres conclusións do dito ata agora. Unha, quen máis amor entrega non é o máis correspondido. Dúas, a oferta de cariño que dá o mundo non é creativa, acaba de contado, ataca a saúde e afecta o bolsillo. Tres, o noso Padre Nazareno está feito a pasar as canutas, pero non lle dá a gana de baixar da cruz ata vernos felices.